Esta imaxe é digna de ver. Cantos anos hai que coñecedes na casa Emilio Guillín? Unha morea deles, Moitísimos, unha morea sí. deles. Pois esa cara de felicidade quere dicir que o pasou moi ben. Moi Home. ben. Iso que estades vendo, comezou así aos poucos na praia de Portonovo e xa é o aquapark sobre auga máis grande de toda España. E os que van, Emilio incluído, debecen por volver. Home, non van debecer. Mirad, os hinchables son a partir de 6 anos, pero despois límite de idade non teñen, Mesmo Emilio atopou unha avó con 76 anos que mirade pa aí o ben que o estaba pasando el tamén. Que vos prometín? Un lugar cheo de calor, verán, frescura, frescor. Pois isto está en Portonovo, no concello de Sanxenxo. Un aquapark hinchable no que nos agardan moitas sorpresas. E algunha molladora! Esto non é para calquera. No, nada que ver. Venga, gracias. Pensé que ibas a decir. Sí, home, para todo el público. Niños, grandes, adultos, de todo. Que foi o que menos vos chistou? Llegar aquí. O sea, que vinimos nadando desde la orilla. Ah, perdón, non viñestes en Zodiac. No. Eso está reservado, querido Elpidio, compañero operador de cámara, só para os poucos. Que foi o que probastes ata agora o que máis vos dixo? Boa, teño que repetir. E se cada repetiches? Pues yo diría que... El que está detrás, desde aquí no lo vas a ver. Ah, ese. Ah, espera que me tirou agora. O que estou vendo desde aquí, espera que vou. Ai, Lupita, fica fita, me cinturita, fica fita, me cinturita, fica me cinturita. Ai, Que sí, que sí, que sí. Ai, que fita, me cinturita, ai, que fita, me cinturita, ai, que fita, me Santiago, o que se fai polos netos. Verdad. Con 76 anos tendo que facer estas películas. O sea, Abuelo Santiago, desde Coruña, ao Aguapar de Portenovo con os netos. os netos están preparados e o avó está preparado. Por supuesto. A seguinte atracción espera por Santiago. ¡Vamos! Perdón, sobrevivistes? Non o teño tan claro, Din que teñen que repetir, cousa que a min non me soe pasar. Dani, non me digas que non foi pro, Foi moi pro. Planchazo foi con P de pro. Con moita pé. Agora, ensinámonos as marcas, eu creo que sí, ¿no? Para que a xente saiba o que debe facer se quere un bon plancha. E toda esta ilusión e fantasía que ás veces se torna en vermello.